Ola, chamo-me José Manuel Nito Mayo, teño 40 anos e estou a punto de rematar a carreira de especialidade en marketing. Cursei monitor de actividades de tempo libre e teño os carnés de conducir B, C e D. A miña formación aportou unha visión máis amplia do marketing e a economía. Como experiencia profesional, traballei no sector de hostelería e en temas relacionados con marketing e comercio. Gracias a isto estou cómodo traballando de cara ao público e onde se fomenten as relacións sociais. As miñas linguas maternas son o inglés e o galego e teño un nivel B1 de inglés. Como persoa son perseverante e traballador e teño espírito de equipo. Son responsable do meu traballo e teño ganas de aprender sempre. O meu objetivo é formar parte dunha empresa no departamento de atención ao cliente ou no departamento de reposición e venta. Teño disponibilidade de incorporación inmediata e se queren contar comigo aquí teñen os meus datos de contacto.